María, é un conto para nenos. É un conto para nenos, pero eu diría que do que podemos aprender todos. Xa sabes que de todos os contos sempre se aprende algo, De porque todos os hai... contos, non, de todas as cousas, non? Sempre se pode Sí, aprender pero algo. cando... Sí, e dos libros en xeral, polo menos aprendemos a ler, a escribir, Sempre, sempre moitas sacamos cousas, algo. algunha palabra que descoñecemos. Pero bueno, os contos sempre teñen algo máis que as ilustracións e un texto, non? Teñen Sí. unha mensaxe. Pois neste caso, Leo Leoni trainos a historia de Cornelio. Cornelio é un cocodrilo, pero resulta que desde que naceu, Cornelio anda sobre as patas de atrás. Anda arqueito Anda, en vez ido. de En vez de cat, andar polo efectivamente a catro. chan. Entón, el En vez de ser camiña un sobre as rep, súas patas en vez de traseiras ser un reptil, e non? dille aos demais: "Oh, mirade que ben, podo ver o que hai máis salada que a matogueira, que vos si estades a ras de chan." E os outros din: "E que? Que pasa? Eso non importa nada." Entón, di: "Oh, mira, desde aquí arriba podo ver os peixes que andan por debaixo da auga, que vos non os vedes máis que cando estendes diante. E que? Que importa?" Entón, Cornelio di: "Bo, estos non saben valorar o que yo que non. A min interésame Ver mundo. ver mundo." E entón, atópase con un mono. E o mono dille: "Ah, pois eu está moi ben o que podes facer. Eu podo poñerme, por exemplo, coa cabeza para baixo colgado dunha árbore, non?" E que pasa? Que Cornelio tamén quere aprender a facer iso. Ai, Cornelio quere facer moitas Entón, cousas que non sei bueno, si a pode ou historia, non pode. pois precisamente a historia trata diso, de que un pode ter inquedanzas por aprender cousas novas, que aprender esas cousas novas require o seu esforzo, e que tamén hai que valorar que a xente sexa distinta ou teña outras inquedanzas distintas ás de cada un. Pois unha boa mensaxe, a ver Así si a que... temos en conta. Lemos Cornelio, que conste que a min este cocodrilo non me gusta moito, Ten pero uns si dibuxos moi identificativos co autor, co Leo autor, Leoni, e sí. sí, E é despois tipo de seguro pasa ilustración. como moitas veces que, "Oh, non me gusta", e cando acabas o Cando lees, libro que efectivamente. acabas enamorada do Porque é o personaxe, conxunto, ¿verdad? É non o é conxunto. só... Por eso, ou tamén outra mensaxe, non te Ves? pares nas apariencias. Pois vamos, vamos para pequenos, para grandes, Sí. para a Este sí vai partir. máis dirixido a un público máis infantil, pero bueno, xa sabes que Que sí, nesto... poden lelo, Pero miralo sí, todos, a partir de 4 pero a anos partir de ou 4 3 anos incluso poden échelle a chegarse a Cornelio. Un singular personaxe el ojo. con unha mensaxe moi importante. Así que xa saben, Cornelio.